Eu son Carmen Dourado, e ademais de ser nai dunha familia de acollida e unha familia numerosa, son traballadora social de corazón. Na casa, neste momento, teño 8 fillos, 5 biolóxicos e 3 en acollemento familiar. O acollemento cumple os dereitos fundamentais dos nenos e nenas a medrar nunha familia e as súas orixes. O acollemento familiar o que fai é proporcionar a estes nenos e nenas seguir mantendo as súas raíces. A min tocoume acompañar como traballadora social a unha rapaza que quería dar o seu neno en adopción. A verdade é que foi un acompañamento moi duro e de saber que iba a pasar con ese bebé, e na casa pois comentamos se nós como familia podíamos facer algo para que eses bebés que nacen e van a ir en adopción teñan unha familia mentres tanto e non estén pois nun hospital agardando ou nun centro de menores. Eu dixenlle que por suposto que non contara comigo, que non quería. Pero fomos uns cursillos a Coruña, a raíz de aí empezámonos integrando e xa logo nos chamaron para o primeiro acollemento, unha parella de gemelos de Costa de Marfil que tiñan 4 niños e dixemos que sí, sobre todo porque dixeron que era para 5 días solamente. E ao final estiveron 1 ano e medio na nosa casa e foi unha experiencia pois maravillosa. Non deixa de ter momentos moi duros, non podemos idealizar o acollemento familiar como un xeito de exercer unha maternidade, unha paternidade idílica. Non tiñan por que estar nas nosas casas, tiñan que estar na súa casa coa súa familia. Algo malo lles pasou para ter que estar en outra familia que non é a súa. Estes nenos e estas nenas teñen que ter os seus dereitos cubertos e as súas necesidades cubertas, non? E non podemos ser ajenos a esta realidade. Pois xa estamos con Carmen e Miguel, nai e pai de acollida, de contados imos coa súa historia que é verdadeiramente apaixoante, pero antes queremos saber cales son os requisitos para poder ser pai nai de acollida. Bueno, para ser familia acolledora, nos aconsellamos primeiro informarse ben. E para nós é moi importante, bueno, nos de feito temos unha asociación que é a Cougo, aconsellamos que a xente se informe, coñeza ben o que significa, o que é, e de aí pois iniciar un proceso para ter a idoneidade, para ser familia idónea, para poder acoller ese proceso. O requisito principal, digamos, é ter máis de 25 anos, que o núcleo familiar, da igual o formato familiar, vale? Pero o núcleo familiar ten que estar de acordo en iniciar ese proceso, todos os convivintes na casa, e facer pois unha serie de entrevistas, bueno, unha formación, e despois, bueno, presentar documentación, ter un soporte económico tamén. Bueno, o soporte económico é importante porque hai que ter unha estabilidade, non? Se non podes ter a un fillo ou unha filla e darlle pois o básico que lle tes que dar, pois o mismo para o acollemento, pero sí que é verdade que estes nenos e nenas están tutelados pola administración pública, neste caso pola Xunta de Galicia. Entón, ese soporte económico, en teoría, ou parte dese soporte o ten que asumir. Bueno, o percibe o neno ou a nena, vale? Non é tampouco... O tema dos cartos parece que nos costa moito falar deles, pero é importante falar, xa que os sacaches. O acollemento familiar, o sea, os cartos non poden ser unha motivación para acoller, pero tampouco pode ser un problema que non teñas un soporte económico que se considere suficiente, porque tampouco vai depender da economía familiar, non debería. Claro, é entendible, sobre todo porque dices que a responsabilidade está na administración, pois necesitades ese apoio. Lin, que levades dende o 2012 sendo familia de acollida, tedes moita experiencia xa, podes falar e informarnos con, bueno, pois perfectamente con estes 13 anos de experiencia. Como foi a primeira vez? Conto eu, conta Miguel. Como que irades? Bueno, podo contalo eu. A nosa... Bueno, a min meteronme nesto porque... Meteronte? Sí, foi a miña muller que me dixo pois mira, podemos axudar a estes nenos e nenas que teñen dificultades e mira, podemos facer un ben nesta sociedade. Bueno,
E dixen, pois, por suposto, pois non contes comigo. De primeiras, foi que non? Sí, foi que non, porque non... Bueno, colleume así que non me apetecía nada. Entón, dixen, mira, hai un programa da Cruz Roja que podemos informarnos e tal. Bueno, pois fomos. E a verdad que a min prestoume, propuxéronos o primeiro acollemento que era solamente para 5 días. Entón eu dixen, pois, veña, son 5 días solamente, pois, adiante. Por distintas cousas... Circunstancias da vida, pois, estuveron 1 ano e medio na nosa casa. Carai. Eran, sí, uns pequenos de 4 anos. Nese ano e medio, pois, para min, pois, cambioume algo que me enchía por dentro, eses pequenos que me daban algo que, pois, que me facía sentir moi ben. E nós podíamos apoiar a eses pequenos, non? Nunha cousa moi... para eles, dándolle tamén unha familia na que se sintan acollidos. Claro, pero vos tedes 5 fillos. Sí, pero eu penso que hai... Eu entendo que tamén, cando chegades a casa con esta proposta, eles teñen que estar de acordo. Claro, con esta e despois coas futuras. Coas futuras. Sí, pero é moi importante decir tamén que para nós... caer na conta non só destes nenos e estas nenas, sino estes nenos e estas nenas e a súa familia, non? Que pasou ou como podemos botar unha man para que esas nais, eses pais, normalmente son, cando hai dificultades, as nais, a realidade é que quedan bastante soas, non? Entón, poñernos na pel no lugar desas familias tamén, si nos podemos botar unha man para que se recuperen o tempo que precisen, para que se recuperen a súa dinámica familiar para poder facerse cargo das súas crianzas outra vez, pois vamos a botar unha man como nos gustaría a nós que nos botaran se o precisáramos cos nosos fillos, non? Ou as nosas fillas. Claro, porque moitas veces son circunstancias temporais, que moitas veces a xente non o sabe, pero... Que son vulnerables, pero mellor pensamos en dramas terribles e o mellor é que simplemente pois unha familia monoparental teñen que traballar e no tempo de traballo que faz coa criatura. Hai moitísimas circunstancias que poden dar lugar a que teña que haber unha familia acolledora ou unha familia corresponsable ou unha familia referente. Hai moitísimos xeitos de axudar a nenos e a nenas que están dentro do sistema de protección e as súas familias, en base ás súas necesidades. Necesidades moitas, moi diversas. Saúde mental, privación de liberdade, consumos, procesos de enfermidade temporal, e que hai moitísimas circunstancias, neglixencias, maltratos, en fin, moitas. E non resulta, humanamente falando, difícil separarse deses rapaces ou rapazas cando normalmente se lles collera cariño, non? Ese momento da separación ten que ser durísimo. Bueno, pero mira, sabes que pasa? Que temos que pensar e poñer no foco as necesidades dos nenos e das nenas. Sí, obxectivamente é así, pero digo, despois humanamente... na práctica, cando os ves, cando estás con eles, daste de conta de que aínda máis. Por que? Porque se as cousas se fan ben, vamos a ter un vínculo sempre. Os nosos primeiros nenos de acollida estuveron na casa no 2011, xa non recordo, no 2012, pero o ano pasado pasaron un mes de vacacións na nosa casa. Sí, seguimos tendo contacto con eles. Ainda se lembraban das cancións que lle cantábamos e para eles somos uns segundos pais, uns tíos, unhas persoas que non somos alleas. E os fillos tamén o levan igual de ben? Ás veces o levan millor e outras veces peor, pero polas injusticias que ven que se cometen, non? Porque cando ás veces vivimos nunha sociedade adultocéntrica e tomamos as decisións dos nenos e das nenas sin contar cos nenos e coas nenas. Entón, esas cousas, pois os nosos fillos e as nosas fillas lo levan bastante mal. Entón, esas cousas sí que lles molestan. Pero, en canto, de feito, nos neste momento temos 3 acollementos porque os nosos fillos, concretamente, 3 dos nosos fillos, decían que por que non tiñamos máis acollementos na casa. Si total, os 2 que estaban antes xa levan tanto tempo que forman parte da casa. Creo que incluso que cada vez que tomades unha decisión na casa facedes unha asamblea. Facemos asamblea. Sí, é verdad. Pero agora mesmo, cantos o de na casa vez? Sí. Bueno, as maiores son moi maiores. Vale. Pero quero decir, hoxe está en Seúl, por exemplo, non? Estudiando coreano, pero resulta que temos que contar con eles porque nos
cando decidimos ter fillos, bueno, de feito somos unha familia un pouco peculiar porque eu trouxen dúas fillas maiores, cando coñecín a Miguel eu xa tiña dúas fillas de outro matrimonio, non? E somos así como unha familia patchwork, que lle chama, reconstituída, non? Vamos cosendo membros, pero o que facemos en asamblea teno que facer calqueira persoa que quere acoller e non vive soa, pois unha persoa que vive coa nai que lle chama a atención, pois esa é a familia acolledora. Non é unha nai acolledora e o resto, é unha familia acolledora. Claro, como vos o caso na primeira vez, non? Que Miguel non estaba convencido hasta que estivo convencido. Exacto. Claro. Exacto. De feito, en Galicia temos lo máis fácil porque xa levamos sendo familias acolledoras desde todos os tempos, non? Cando marchaban para Suiza migrando, pois os fillos quedaban ou con tío, coa abuela ou con, bueno, nese entorno familiar que agora é acollemento familiar de outros pequenos, pero levámoslo facendo desde fai moitos anos. Pois moi ben acompañada tamén está Raquel Atanes, verdade, Raquel?